Máis entrevistas, máis asuntos, máis actualidade que temos aquí no tempo de Radio Líder Santiago. Hoxe novamente está con nós para, percorrer toda a actualidade, para actualizar as noticias que veñen do Concello de Brión, o seu alcalde, Pablo Lago. Pablo, benvido novamente. Moi bo día, Álvaro. Como vai todo por Brión? Bueno, pois vamos loitando aí, sí, sin parar. Bueno, imos a actualizar de novo, nunca mellor dito, as noticias que veñen do Concello de Brión nun tempo onde estamos vivindo o verán e demais, algunha circunstancia pois de previsión, de incendios, de caudal da auga. Isto que temos sempre recurrente no Concello de Brión, hai unha preocupación? A ver, si é claro que nós temos unha parte do Concello que estaba tendo pois unhas necesidades, sobre todo na última fase da liña, que estaban quedando sin auga. Fíxose unha mellora estes días, fíxose un bypass de outro núcleo dos Ángeles para corregir ese problema, e o que si se alimenta, pois, dende a administración sempre facer un uso pois un responsable da auga. Son situacións que se viven cada verán, non? E que hai que atallar canto... A ver, eu digo sempre, decir, nós temos unha infraestructura bastante ben creada, pero hai unha parroquia que é a de Bastavales, pois, que sí que foi crecendo nos últimos anos e debemos invertir, pois, en mellorar a red para que as vivendas que están ao final da red non se vexan perjudicadas. Si digo que estes días, pois, dende a empresa que leva, que executa a auga Espina Delfín, se fixo un bypass nos Ángeles en 2 sitios, pois, para sacarlle consumo á red que vai hacia Bastavales, e así permitir que chegue con máis caudal. E nos momentos puntuais, cando abren, pois, e tamén incidimos moito, pois, naquela xente que fai un mal uso enchendo piscinas e, sobre todo, pois, facendo uso fraudulento da auga, pois, que tal. Pero, de momento, pois, garantizamos o suministro da auga. Perfecto, unha noticia que temos que falar. Outro día tamén tivemos un incendio declarado en Brión, pero que tocaba, colindaba con outros concellos que rapidamente actuaron os bombeiros, quedou nun susto e poucas hectáreas. Sí, ese foi un incendio en Beca, en Sinzo, que límite con Teo, e hai que decir que, bueno, os medios estiveron encima en pouco tempo, había 4 helicópteros e as cuadrillas e bueno, temos que estar expectantes coa temperatura que fai e co que está pasando en toda España. Onda de calor temos de novo, anunciado con avisos laranxa e amarelos, dependendo da situación acabamos de colgar na nosa web, ou ten unha ollada, máximas de 39 graus, coa sensación de moito... Sí, volvemos outra vez a esa ola de calor, e, bueno, pois estar expectantes, nós, pois, temos a sorte de ter, pois, o noso GES, que está sempre aí ao pé de cañón, co cal hai que agradecer. Un concello de 8.000 habitantes que teña un servicio como GES, pois, é moi activo e é costoso, pero fan un gran traballo, co cal, pois, temos un pouco máis de tranquilidade. Vimos outros asuntos, recentemente un apretón de mans entre a Diputación da Coruña e o alcalde de Brión, aquí presente. Vostede foi crítico e demandaba unha serie de melloras. Non sei se recolle o que o alcalde de Brión viña exixindo. De que vai ese convenio? Hai un dito moi importante que di que máis vale tarde que nunca. Bueno, pois máis vale tarde que nunca, vámolo aplicar. Eu si fui moi crítico e sigo sendo moi crítico, posto que este convenio que se firmou do campo de fútbol é un convenio que se vende anos atrás, e esa ampliación do pabellón, que era unha necesidade inminente para os nosos rapaces, para que poidan practicar deporte e fomentar o deporte de base, como así queremos facer no Concello, pois a verdade é que era moi esperado. Máis vale tarde que nunca, sigo aplicando. Agora chegou, firmamos o convenio para xa licitar ese ansiado campo de fútbol debido a cantidade de equipos que ten o Bastavales, e así, pois, permitir que o campo de Brión que quede máis liberado. Vale. É un novo campo? É un novo campo. Reforma de algún? É un novo campo? É dicir, é o campo que xa existente, pero, bueno, é un campo moi obsoleto, onde se vai facer unha reforma, onde se vai facer poñer o suelo todo de herba artificial, torres de luz, riego e un aparcadeiro que collan sobre 100 coches a maiores, pois, para poder permitir que ese campo sea utilizado polo Bastavales, que así o levaban demandando moitísimos anos. E a reforma do pabillón, que é ampliación? A reforma do pabellón é unha ampliación, que díxeno moitísimas veces, é unha ampliación para permitir todo o uso de actividades do Concello.
entre eles, pois, practicar deporte. Iso o que nos vai permitir é pois que os rapaces do colexio, do instituto, poidan pois ter outro espacio ali para practicar actividades do colexio, os clubs que poidan pois derivar a esa ampliación pois moitas das actividades para non ocupar o pabellón principal e ao mesmo tempo pois nos pode permitir a nós facer actividades culturais ali debido a algún día de chuvia ou algunha cousa, algunha necesidade que teñamos, pois eu creo que nos vai dar moita versatilidade á hora de poder facer programación. Digo sempre, é unha ampliación, non ten gradas, pero é algo moi ansiado que nos vai pois, permitir desarrollar moitas actividades ali. Sempre que traemos equipos, clubes de Santiago de Compostela, da capital, sempre botan en falta infraestructuras moi cativas, están tirando de outros concellos limítrofes como pode ser Brión. Están clubes capitalinos chegando a Brión? Hai solicitudes? Habería espazo para eles ou... A ver, digo sempre, o Concello de Brión neste momento ten 2 clubs de patinaxe que compiten a alto nivel. Moi importantes. Moi importantes, compiten os 2 a alto nivel, e ten un club de baloncesto que bueno, pois, que ten moitos equipos e o está facendo moi ben, aí está, co cal os nosos pabellóns ahora mesmo están super saturados. Pero tamén é o que digo sempre, vale, temos que ter os pés na terra. Sabes que isto, pois, hai épocas nas que se sube e épocas nas que se baixa, e crear infraestructuras, pois, non é doado. Neste momento nós sí que temos moita demanda, pero hai que ir cos pés na terra. Vale. Chega algo máis a ese convenio coa Diputación da Coruña, que aínda que non se poidese materializar, hai algún tipo de petición por parte do Concello nesa colaboración interadministrativa ou incluso coa Xunta, vamos? Bueno, eu digo que cada Diputación, a ver se agora cumplen a palabra desas aceras tan ansiadas en Mourentáns, a ampliación do tramo de Gronzo aos Ángeles, que levo demandando 6 anos, a ver se dunha vez por todas pois, se materializa, debido a que é unha carretera que ten moito tránsito e é moi importante. O noso núcleo de Gronzo está crecendo moitísimo e que menos que darlle unha seguridade aos cidadáns que teñen que ir coller o autobús aos Ángeles por unhas beiras rúas que se poida transcurrir. Ahora mesmo é peligrosísimo, levo demandando moitísimo tempo e espero pois velo feito antes que se poida. Porque isto é unha humanización, por decirlo de algún xeito. Esa é a carretera da Diputación, vale, nese tramo de Gronzo aos Ángeles, o núcleo de Gronzo creceu moitísimo, hai xente xoven que necesita ir coller o autobús para ir a estudiar e necesita pois darlle continuidade a esas aceras que se cortaron en Liñares para pois darlle unha seguridade e unha ampliación. A carretera de arriba xa foi ampliada no seu día por a Diputación, cousa que é de agradecer, e tamén o tramo que nos falta pois de Nináns hasta onde quedou cortada na anterior ampliación. E como non esas aceras de Mourentáns, que sabe o presidente da Diputación e agora se comprometeu que desta vai, como dixen antes, nunca é tarde, pero de verdade que é algo moi necesario para garantir un pouco a seguridade cidadán neses tramos. Coa Diputación, traballos que seguramente virán. Coa Xunta, hai algún tipo de petición específica? Tivo reunión recente co... Que a Xunta tuve reunións recente co presidente, o cal agradezo moito sempre a súa voluntade e os conselleiros, sempre que pido cita para falar con eles, me atenden moi ben. Temos encima da mesa algo moi demandado, que se leva demandando desde que eu teño uso de razón, que é comunicar a parroquia dos Ángeles con Bastavales por medio dunha vía para poder transcurrir seguro cando vas camiñando e con a bicicleta ou con carrito de nenos, e pois peonil e bici. Peonil e bici, sí. Para comunicar eso. Parece que Bastavales está illao e a xente de Bastavales que quere vir aos Ángeles andando ven correndo un peligro moi grande. Palabra do presidente, palabra do conselleiro e da conselleira de infraestructuras que vai ir para adiante, co cal é moito de agradecer. Acabamos de sacar a licitación tamén por un convenio con a Xunta, o cal lle agradezco moitísimo, para mellorar a escola de música, debido a que, bueno, ten moitísimas deficiencias, e eso se vai facer, e como non, pois agradecer á Xunta unha vez máis esa mega obra que se está facendo nos Ángeles, moi criticada por moitos, pero moi deseada polos que ali viven, co cal digo sempre, gastar 1 millón de euros nesa obra, gastouse 1 millón de euros nunha obra
que era moi necesaria para poñer o alcantarillado e o abastecemento de auga tan necesario que todos demandamos, non só é o bonito, non só o que queda por arriba, sino que é o que vai por abaixo. Seguramente os veciños que viven ali e oros que se empezan a pasear por esa obra, pois seguramente agradezcan moitísimo. O alumeado, que tamén na última intervención viu aquí e dixo que se estaba bastante avanzado, non sei se está xa concluído todo o cambio do alumeado, co consecuente aforro para as arcas municipais. Decir que o alumeado, bueno, ainda non está todo rematado, pero non está todo rematado, pero eu creo que van por 80% xa das luminarias todas colocadas, xa empezaron con algúns cuadros e eu creo que 2-3 meses vai estar todo rematado, o que vai permitir pois un aforro enerxético importante, unha mellor un mellor servicio de iluminación que lle vai permitir aos veciños transcorrer por a noite máis seguros, e o que dicen sempre, estas luminarias traen un aforro enerxético importante, cumplen unha normativa europea, e ali donde sea necesario, unha vez acabado este proxecto, máis iluminación, teño o compromiso do Concello de Brión que aí o fará. Xa dixo que haberá un reforzo sempre que sexa necesario. Outro dos temas que cando chega o verán, vacacións para para outros non, esa conciliación que penso que é importante ao longo de todo o ano, pero cos coles e demais, pero tamén neste tempo de lecer. Alcalde, que se está facendo dentro do Concello? Bueno, pois estes días os nosos rapaces pois están nun campamento de verán que se chama Concilio de Verán, son 164 rapaces que puxemos a disposición, seguramente quedou algún rapaz fora porque este ano onde foi o campamento as plazas eran limitadas, eran 164, non podíamos está o cupo completo. Estes días pasarei a visitalos. Ayer me mandaron vídeos por parte da empresa que está facendo esta conciliación de verán, e a verdade é que, bueno, os cativos víanse moi contentos, alegres, bailando e facendo festas, que é moito de agradecer. É dicir, digo sempre, a administración ten que estar ao carón das familias e sobre todo neste tempo para poder conciliar. Ten moita xuventude o Concello de Padrón, así un pouco o espectro social que ten... Brión e Padrón son leche ben, pero Brión. A ver, sí que ten xuventude. Brión, digo sempre, estamos crecendo con familias en torno dos 20 aos 40, 50 anos que veñen con rapazada, ou por eso dicen antes que temos unha demanda importante de infraestructuras para a rapazada, e sí, ojalá siga crecendo, hai obras en proxecto que se van a iniciar, e benvidos sean todos os que queiran vir a Brión. Ben, ímonos a outra parte, os maiores, como concilian os maiores, que poden facer no verán? Para os maiores, algo moi demandado e moi acollido por os nosos maiores son estas excursións que estamos facendo. Eu podo decirlo de primeira man, porque nas dúas primeiras que se fixeron, pois acompañeinos, é verdad que... Que son por Galicia? Sí, este ano pois fomos a Ferrol, damos unha volta todo por Ferrol a unha delas, enseñarlle pois o Museo Naval e todas esas cousas, e outra delas foi a Trabada e por ali onde nace o Miño, que tamén é moi bonito esa zona toda. A verdade é que son excursións moi demandadas de un día, porque esas poden acceder todas as persoas, non é algo dunha semana, e de verdad que cada vez que vou con eles me fan pensar que debemos ampliálas, porque son moi acollidas, porque interactúan, moita xente que non se ven todo o ano, pois un día de conversa, un día de troula e un día de comida, pois a verdade é que están sendo moi boas. Quedan cada vez menos meses para pasar polas urnas, para de novo, se xan os veciños e veciñas, pois o que pon a alguén no bastón de mando. Que outros traballos ten en riba da mesa o alcalde de Brión que lle gustaría materializar antes de que acabe esta legislatura? Vale, hai algúns traballos aí? Estamos ca brigada de obras, realizando todas aquelas obras posibles nas nosas parroquias, nos núcleos máis demandados. Si é certo, digo sempre, que todo ben non vai estar, é imposible, damos chegado ao que damos chegado, estánse facendo moitas obras de melloras, sobre todo en Romarís e todo aquel núcleo, é unha obra pois dun posto de Diputación, e o Concello tamén está aportando todo o que pode, pero con paso firme, como digo sempre, non nos vamos a poñer nerviosos ante as eleccións. Seguimos traballando ao ritmo que vimos traballando estes últimos 3 anos, facendo as melloras todas necesarias que sean posibles e con paso firme. Agora lle pregunto polo seu presente e futuro, porque as intervencións que ten neste e noutros medios pois quedan bastante dúbidas penso que os veciños e veciñas e tamén pois nos compañeiros homólogos noutros concellos.
Pero antes de nada, o que sí se sabe, vostede, alcalde socialista do Concello de Brión, xa se sabe cal vai ser o candidato aquí en Santiago de Compostela, xa aproveitando que está hoxe na capital, pois que valoración fai do candidato xa anunciado Pedro Blanco, actual delegado do goberno, que relación ten con él e que lle parece como alcaldable en Santiago? Bueno, decir que de Pedro Blanco o único que podo decir son boas palabras. A miña relación con ele en todas as veces que demandei e o chamei me atendeu moi agrimosamente e penso que, bueno, que é un candidato importante para Santiago. O que sí digo que en Santiago que teñen que tranquilizarse todos e ir todos a unha, porque senón non van a ir a ningún lado. Eu sempre o digo, é dicir, a forza faise xunta e non dividida, co cal as guerras internas non levan a ningún lado, e eu penso que é un bo candidato. Vostede é dos que pensan que quizáis pola situación que viviu a agrupación local en Santiago de Compostela debería ser outro candidato que poida depurar algún tipo de responsabilidade con todo o que aconteceu ou como os alcaldes tamén de outros puntos da comarca? A ver, eu penso que o candidato é bo e o que ten que ter é o respaldo de todos e o apoio de todos. É unha persona seria e unha persona comprometida, co cal eu penso que pode ir adiante. Vostede quere repetir ser alcalde de Brión? Esta é unha pregunta que lle fago sempre. Díxenos nestes micros e dicen que cando se estuvera acercando o día pensaría se quería repetir ou non. Si dei cumplido aqueles objetivos polos que me puxeron aquí, estás acercando o tempo, pero ainda non chegou a campanada final, co cal decidireino e direino neste micro, serás o primeiro en escoitarme decir se vou seguir ou non. E con que forza política? Bueno, pois tamén teño que dicilo. Nese día, pois direi con que forza política. Ti sabes que os grandes xogadores xogan en diversos equipos e sobre todo nos mellores, pois cando fai ben pode estar en calquera sitio. E cando se esforza e o traballo é constante e o fai con humildade, pois eu creo que se está rumoreando que podo estar en calquer partido, quere dizer que estou facendo ben en Brión. Supoño que a xente que me ve desde fora me ve con vos ollos. Vostede dixo aquí na última intervención, mencionou pois eses partidos políticos que concurriron nas últimas eleccións, entre eles o BNG. Dixo, por que non ser líder do BNG? O BNG xa desmintiu, xa sacou naquela outra intervención de que vostede non vai ser o candidato do BNG en Brión. Xa non me queren todos. Bueno, todos non. Pero seguramente algúns me queiran aí. O resto non dixo nada, pero o BNG sí que dixo, bueno... Eu vouche decir moi claro, Álvaro. Eu farei calquer cousa que traiga un graniño de area para o noso concello e para os nosos veciños. Todo aquilo que eu pense que pode aportar unha mellora para o noso concello, darei o paso para que si sea. Pois, ten vacacións? Vai coller algo? Bueno, pois a verdade é que estes anos todos sempre dicen que iba a coller e collía 3-4 días. Este ano sí que vou coller vacacións porque quero chegar fuerte a setembro. Co cal... Ben forte, claro, que é ano electoral. Bueno, e tamén porque temos a Santa Miña e como non hai que chegar con ganas e con forza para a nosa Santa Miña. Tempo de descanso ben que merecido, Sí, este ano vou me coller de viñas. Bueno, pois, Pablo Lago, graciñas por vir como sempre, actualizar todas estas noticias que non son poucas para a mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas, e tamén, como non, pois nese terreo político que tamén pois sempre nos vai dando pinceladas, creando esa semblanza, desexando que na próxima intervención ou nas próximas intervencións anuncie aquí nos micrófonos de Radio Líder Santiago cal vai ser o futuro político de Pablo Lago, actual alcalde de Brión. Graciñas, Pablo. A vos, sempre.